Porque ao final o da crianza interior é moi real no sentido de que nós emocionalmente, o noso cerebro emocional é o dunha crianza. E logo te entra o raciocinio. Daquela, todo o emocional é moi próximo á crianza. E o raciocinio eres a ti adulta, coidando da crianza. Eu teño este meu amigo que me dixo unha vez, díxome ti, Eva, es a persoa adulta que eu coñezo que mellor conservada ten a crianza interior. Eu quedei pensando nisto, desto tamén falei no Twitter unha vez, non? E digo, a miña crianza interior e a miña adulta interior molan, cumplen ben a súa función, non? A miña crianza interior son eu tan, a veces, idealista e que a divertida, inocente a veces, é dicir, que xogo moito ca emoción, que quero moito, que, sí, e despois está a miña adulta, daquela, a miña outra versión da crianza, a miña crianza é a que te quere, a que xoga contigo, veña vá, vamos ao recreo, ímolo pasar ben. E cando firen a crianza, teño a outra versión que é a patiño adulta, que é puro raciocinio, colla a crianza e coida dela. Por iso ás veces teño estas retiradas tan grandes, estes baixóns tan grandes, onde o diálogo entre a adulta e a crianza son... O diálogo que temos ca nosa crianza interior é super importante, non? Temos que coidala, porque senón tamén a nosa crianza interior convírtese nesa crianza que fire, sí? E fire desde pura emoción, non? Eu a miña crianza interior teño ben conservada porque a cuido moitísimo, moitísimo. Eu collo e retíroa, pois o que farías cunha crianza, sí? Ti non vas botar a crianza aí entre outros nenos que lle están facendo mal ou que lle están pegando, non? E aquí xoga moito esta cousa de emocionalmente ti sempre queres conservar un vínculo. É así, quero dicir, que estamos programados así. E daquela vas correr detrás de, vas facer o que sexa para retelo, ese vínculo. Esta é a crianza. E a túa adulta vai dicir, ese neno non te tratou ben, ese neno está te tratando mal, non podes xogar con ese neno, ven aquí, sí? Imos facer outras cousas. Esa retirada, eu que son moi solitaria, é, ven aquí, vou te coidar eu. Non precisas desas, non? Que facemos cando a crianza se magoou? Non, pois, non sei, ao mellor non vai á escola nos días. Ímola coidar, sí? Nos dolle a perna, ímola levar no colo. E a túa crianza interior igual. Daquela ti vas poñer todo ese raciocinio a conter esta emoción. E aquí, é ese punto onde digo, non entras na toxicidade, porque o que se fala aí de toxicidade, que fala aí no, que falo eu tamén, non? Estas relacións tóxicas son pura emoción, é dende a emoción. Agora marcho, porque sei que che doi, e agora ti ves, e agora dígoche tal cousa para que te sintas rexeitada, e agora, pumba, é un diálogo de crianzas. É dicir, que son as crianzas interiores desatendidas, das adultas que somos. É pura emoción. E, de feito, sábese moi ben porque é a ansiedade. A toxicidade é a ansiedade. Teño por aí ese vídeo, non? Sobre as relacións intermitentes. É un ciclo de ansiedade. A ansiedade que sube, baixa. A ansiedade que sube, baixa. Estamos relacionándonos moito así.